Por que a CIGA non asina este acordo? Sobran os motivos. A suba salarial para este ano é do 2,5%, cando o IPC ca proxección económica para fines de ano é do 3,1%. Para o 2026, a suba económica do 1,5% é inferior ao que marcan as proxeccións, que é o 2,4%. Por lo tanto, seguimos a perder poder adquisitivo. Neste acordo renúnciase completamente a recuperar o 2,3% de poder adquisitivo que se perdeu no 22 e 24, pois non hai ningunha cláusula que recolla esta porcentaxe. A suba salarial do anterior acordo 22-24 era do 3,16%. A suba salarial deste acordo é do 2,75% media. Iso tendo en conta os escenarios 27 e 28 que non aparecen publicados no BOE, que se non os tiveramos en conta, a porcentaxe ainda sería inferior. Este acordo vulnera claramente o dereito á negociación colectiva. O Goberno do Estado, xunto con comisións UGT e CSIC, reuníronse 5 veces previamente á Mesa Xeral de Negociación que se convocou ca única intención de ratificar o acordo que xa fora firmado previamente. Con isto a CIGA consideramos que se vulnera claramente o dereito á negociación colectiva recollido na Lei de Liberdade Orgánica Sindical. O resto de medidas contempladas no acordo son un repito de medidas que estaban nos anteriores acordos, o cal que garantía temos nós de que con este acordo se vayan a cumprir.